Pois xa estamos aquí de novo, isto non ten parada, e xa estamos aquí para vivir un emocionante. Apetéceme ver moito este partido porque é Twitter Pontevedra contra Twitter Ourense. Antes dicíamos que para min un dos favoritos que é Twitter Ourense diante da revelación que é Twitter Pontevedra. Estou de novo con Madia Levo, aquí estamos. Sí, podemos falar que é a revelación contra a decepción, polo menos de momento, non? Así que imos ver a ver si Pontevedra... Aí voou a chuleta. Aí... Aí está, perfecto. Twitter Ourense xa está por aquí. Voulle poñer o móvil diante para que... Pois bueno, isto que queremos ver. De novo o fútbol en directo. Xa se calmaron. Podemos tranquilizar a todo o mundo que xa tranquilizaron os ánimos. Xa están os xogadores de Twitter Racing e Twitter Compos facendo as paces. Por aí os de Twitter Celta tamén de mediadores. Así que está todo correcto nesta segunda edición da Galiza Twitter Cup no Estadio Municipal Manuel Anso Cortizo na Lín, na Galicia Centro. E agora faltanos un ingrediente importante, o balón. Outra vez o balón falta. Sen balón non hai espectáculo. E o mellor levaron os do Twitter Racing e Twitter Compos e dixeron aquí non se xoga máis. No, a ver se aparece o balón e xa podemos levar a cabo. Por certo, teño que dicilo, ademais de ter unha equipación espectacular o Twitter Ourense, ten tamén visitante, agora vai de branco, tamén igual de fermosa que a outra. Por camiseta non queda cousa, agora falta outro, moi importante. O fútbol. O fútbol. E os resultados. Xa está o balón en xogo, e aí vai, un dos MVPs do torneo, Anso Tato, co dorsal número 99 ás costas, xogando para o seu porteiro, para Raúl Cajeta. Este Cajeta ou é outro Lino? A ver, que non ves o dorsal. Bueno, ollo, porque ten a primeira a Twitter Pontevedra fora de xogo, non? Indicou. Fora de xogo non indicou, fora! Que ocasión de Twitter Pontevedra. Non sei, o árbitro fixo un aceno. Sí, o árbitro é un pouco ten tranquilo. dúbidas. O árbitro non sei que non está personado. O árbitro pita con calma, primeiro olla a xogada, despois decide. A ocasión era do dorsal número 8, creo que do Twitter Pontevedra, que non teño aquí o dorsal, é un dos que non está. Creo que Manu, polo menos, o que Manu. Que o autor do gol do partido anterior. Pois Manu tivo esa primeira ocasión, non sabemos moi ben aínda se foi fora de xogo ou non. O colexiado pitou timidamente. E aí vai de novo a carga. Twitter Pontevedra ten que chegar a súa defensiva de mano a mano. E será balón para Twitter Pontevedra, que quere comezar mandando neste partido. Sí, estás empezando o partido xogándose en campo do Ourense, incluso na área do Ourense. Aí vai o capi do Pontevedra, Oujo, para poñer o balón, que xa está en xogo. Quere iniciar xogada o Twitter Ourense. O balón que lle cae a Anso Tato. Ollo co control, que calidade, que tranquilidade para mandar por banda. Oujo o capi desta mesma banda. Aparece o dorsal número 5, Dani quere gañar aí a línea. O último en tocar, ten que salvar. De novo para Oujo. E o balón que toca en Twitter Ourense. Pero vemos unha tranquilidade pasmosa neste equipo que é debutante na competición. Sí, a verdade que para ser debutante realmente a súa presencia, a súa presentación neste torneo está sendo fabulosa. O equipo revelación diante de Twitter Ourense, que agora viste de branco, Moure. Aí está a calidad de dorsal número 10, Moure. Quere peneirar un balón, non é malo, pero ten que aparecer o porteiro do Pontevedra, o dorsal número 23, que Lino, que non ten moita altura, pero aí estivo fino, estivo atento. Sí, está xogando aí adiantado, buscando pechar as posibilidades que poida ter Moure de meter balóns aí filtrados, que, como sabemos, unha das forzas do Ourense. Que volve a atacar Twitter Ourense. Aí está Royce. Está Royce controlando o balón. Un dos Royce que temos aquí. Royce e Royce Junior. Son familia, Claro. Son familiares os dous. O 47 xa marcou, Royce Junior, o máis pequeno. Xa marcou un, a ver se marca outro, veremos. O ano pasado marcou algún gol. E a ver, Ourense necesita eses goles. Está o saque de Lino, do porteiro do Pontevedra, buscando a Manu. Anticipa Twitter Ourense, que quere levar o balón, pérdeo. O novo balón para o cadro Granate, controlando aí na medular, na parcela ancha. Xogando aí o 15. Aí Twitter Ourense, penso que estaban fora de xogo, non chegou tampouco o balón. E será banda de novo para Twitter Pontevedra, que está adestrado por Fondo Granate. Bueno, díxome antes
o nome Anso, creo que dixo Hugo, non estou seguro, non quero tampouco meter a pezuña. Creo que dixo Hugo, creo que quería manterse no anonimato, pero Tato non o permitiu. Aí está Moure, que calidade de Moure, índose aí cara adentro, segue co balón Moure, non a perde Moure, apareceu aí a súa defensiva do Pontevedra que quere sair con velocidade, pisa o balón. Era Kickblo. Hai algúns nomes que son complicados, espero dicilos ben, senón perdón. Non creo que ninguén vai a protestar polo chat, pero por si acaso. Este sí que o coñezo, Anso Tato, que quere facer aí a remanguiré, perde Anso Tato, aí o balón, tremendo erro de Anso Tato que fiouse, aí quiso facer, eso no medio non está mal, pero na defensa pide perdón e chega o gol de Twitter Ourense, asúdame o número 25, non está na planilla, pero marca o gol aí. Erro de Tato que, claro, como viña de facer un gran partido diante de Twitter Racing, dixo, vou máis xogar. Se fose David Vidal diría aquilo de non trate de ser Beckenbauer, que es central, ¿no? Beckenbauer, hai un. Exactamente, solamente había un. Quiso ser Beckenbauer, que moitas veces o é, pero nesta ocasión non lle saiu. Pide perdón aos compañeros, tamén pide perdón a cámara, para quen este vendo da súa familia. Bueno, outras cousas fai ben Tato, non hai problema. Pois ponse por diante Twitter Ourense no minuto 4 de partido, 1-0, co gol do dorsal número 25. Quería dicir o nome, pero non temos o nome na planilla e estaba moi longe. Bueno, era o 25, non? Creo que sí. Eu penso que Ortiz, pero tiña o 7, xogou antes co 7. Pois Ortiz, si, antes tiña o 7, pode ter agora o 25, pois o gol de Ortiz. Xa está o balón en xogo. Vai Twitter Pontevedra, que quere reaccionar. Arosa xogando co dorsal número 7 con Mario. Mario abre a banda, volve a recuperar Mario no centro do campo. Mario avanza metros, intenta a diagonal onde aparece Dani, anticipa Twitter Ourense. Oujo, Capi, que xoga con Anso Tato. Anso Tato agora non quere problemas, se xoga Rasiña para o seu porteiro, para Lino, que controla o balón. Lino xogando xa, iniciando a xogada Twitter Pontevedra. Aí está o outro central, o dorsal número 6, Kickblo. Xogando en profundidade, chega Ortiz co dorsal número 25 ás costas, se manda por banda, ataca e tamén defende. Como decíamos antes, había que preguntarse se Anso noutra situación faría a mesma xogada, se o partido fose tan vital como eran os primeiros. O Pontevedra prácticamente está clasificado. Pode ser tamén que influíra unha certa relaxación en Anso Tato. Pode ser que a confianza do equipo revelación cos dous bons resultados que acadou nos primeiros dous partidos, pois todo ten que ver. Controla o Pontevedra, agora recuperaba a Twitter Ourense por medio de Moure. Moure quería deixar coa pisadiña, non apareceu ninguén, polo tanto, balón de novo para Pontevedra, probando na banda, ganeando línea de fondo, poñendo o centro, será córner a prol do cadro granate. Vai o córner, creo que Mario, o dorsal número 7. Sae en curto, Mario, pon o centro, Mario, buscando o segundo pavo, aparece Manu, ollo co erro do porteiro. Segunda opción. Por certo que está xogando agora o porteiro suplente, non é córner, ou si? No, debe ser córner, non? Sí. É córner, pois ten agora outro dorsal. Están volvendo todos cos dorsais. Sí, ten o número 17, debe ser, claro, non debe ter camisola de porteiro. E pidiendo o troco aí un xogador do Twitter Ourense, veremos quen é. Non é... Si, pediu o troco para un compañeiro, non? Si, este que marcha, non sei que número é. O 20, Timi. Pois mancou, son problemas musculares. Entra no seu lugar o dorsal número 30. Martín. Claro que o cúmulo de minutos, o calor, todo pasa factura. Pasa factura, o que decíamos. O campo... O campo que é longuísimo, xa comentábamos antes que ten unhas dimensións bastante longas. O seguinte torneo hai que pedir facelo, non sei, en Sofán ou en San Tirso, que son futbolíns. Son campos pequeniños, entre outros. Digo dos que coñezo así da zona da Coruña, pero estamos aquí en la liga. Agradecemos, por suposto, aos organizadores que teñan aquí un pedazo campo espectacular, pero igual un pouquiño longo para algún xogador. Sí. Para min sería seguro. O balón en banda para Twitter Ourense, hai que repetir. O saque de banda. Isto xa no 8 de partido. Lembremos que gaña con gol de Ortiz Twitter Ourense a Twitter Pontevedra. Aí vai o saque de banda. Estamos ás portas do noso derbi, do Depor Celta, que comezará despois de que remate este Pontevedra Ourense.
sempre ten un pouco de miguilla, un pouco non, un pouco de chicha ese Depor-Celta. Sí, no calendario, o primeiro partido que todo o mundo mira, cando a que hora coincide o Depor-Celta. Bueno, aquí teño incluso anotado en verde, está marcado en verde, A organización quiso salientar a importancia dese partido máis que os outros, non? Bueno, ese que critica tamén un poquinho eso, non? Parece que como que está todo pensado para o Celta Depor, pero bueno. Non, aquí hai importancia para todos, estamos falando de todos, por suposto, e todos son importantes, tanto aquí na Galicia Twitter Cup como no fútbol galego. Aí a falta a prol de Twitter Ourense e terá aí balón parado, ocasión a balón parado, o cadro que dirixe Daniel, o seu adestrador que está aí moi activo tamén no banco. Aí está Daniel, e creo que vai haber tamén trocos, como sempre en minuto 10, máis ou menos 9-10, vai haber algúns cambios no Ourense. A incógnita agora é saber se esta vez o Ourense vai ser capaz de manter esa vantaxe que tivo contra o Lugo, porque agora parece que pode resistir. É moi importante para a clasificación do Ourense que este gol valga 3 puntos. Aí vai Ortiz que pon o centro, era boísimo o centro, pero boa defensa tamén de Twitter Pontevedra que quere sair con velocidade por medio de Manu. Pídelle aí o desmarcase que ven o fai para o dorsal número 66 Brian. Agora non é bo o cambio de xogo, pero pode chegar aquí o xogador de Twitter Pontevedra. Aí a loita entre Ortiz e Mario e o balón que lle cae, a ver, que día ruleta para Twitter Ourense. Non tiña nada claro o colexiado. Era difícil, Falando de estadios, ten un estadio histórico tamén. Hoxe en día é verdade que o Lalín leva varias temporadas entre que logrou o ascenso este ano, que para moita xente nova seguramente non lle di moito, para os que xa temos uns cantos anos recordamos moitas tardes Aí, foi o micro. Dine sin querer, perdón. Estás en verde, está activo. Digo que está acabando os primeiros puntos Twitter Ourense no torneo. Sí, vitais, como decíamos ao principio, estes 3 puntos para loitar por entrar no playoff. Agora semifinais quedan lonxe e o que están pensando os equipos que están nestas posicións é meterse.
Chegarán pola tarde esas eliminatorias emocionantes, habrá moito que falar aquí e veremos quen leva a segunda edición, se quen o Celta de revalidar ou teremos novo campeón, quen sabe. Queda moito para eso. Aí vai o Pontevedra saindo da cova, intentando buscar a reacción, un Pontevedra que, bueno, con 6 puntos estará nas eliminatorias, pero quere tamén puntuar neste partido. O balón en profundidade para o 2 para Corredoira, chega a Corne, moi atento, o balón de novo para o Pontevedra. Controla Kiblo para Anso Tato. Aí está Tato, xogando na banda, entrou Piti, non estaba no campo Piti, para min o xogador máis diferencial do Pontevedra, busca falta, consíguea, e será balón parado para o Pontevedra, falta perigosa porque é falta lateral, pero mira como aparece Piti e buscan unha outra vez a él. Piti é un xogador con calidade, con regates, sabe baixar o balón, sabe o que ten que facer con él, e forza este tipo de ocasións de balóns que son moi importantes. Pois vai a falta lateral, vai Mario, dorsal número 7, subindo os xogadores de ataque, tamén Anso Tato, que hai que aproveitar a corpulencia tamén. Aí vai Mario, na falta lateral, lado esquerdo do ataque do cadro granate. Do cadro que dirixe ese fondo granate. Mario, pon o balón, Mario na frontal, aí no punto de penalti, non atopou, rematador será banda de novo para o cadro granate. Quere efectuar rapidamente Anso Tato, que quedou aí despois da xogada de ataque desa falta lateral. Non atopa a compañeiro, agora sí, no dorsal número 41 en Yelquismo. Home, chamarse Yelquismo non levar o 10, é delito, hai que dicirlo despois. Quen leva o 10 deste equipo? Martín, hai que trocar cousas para o ano que ven. Yelquismo ten que levar o 10 neste equipo. Se hai un 10 claro no Pontevedra, ese. Se pensamos no 10 do Pontevedra, non hai dúbida, non? Enseguida recordamos a Jelko Pino. O gran Jelko Pino, o abrazo. Ataca Twitter Ourense, estamos no 15, quedan menos de 5 minutos. Gaña, de momento con gol de Ortiz, Twitter Ourense. Está o balón para o dorsal número 30, para Martín, que vai efectuar a banda, aínda en terreo de seu Twitter Ourense, quere peitear Rois, o 14, para aí para a banda, recupera o Pontevedra, que quere montar unha das últimas que pode ter no partido, aínda quedan 3 minutiños ou máis, máis de 4 minutos, pero esgótase o tempo, o cadro granate era Piti, que penso que o último en tocar foi Piti, non, é balón para o Pontevedra. E aí vai, falando do dorsal número 10, pois o 10 do Pontevedra, Martín atopa, vaya saque de banda, menos mal que, bueno, o colexiado di que, non, manda a repetir, púsose exquisito, sí. A ver, verdade que o saque de banda foi como foi. Sí, o saque de banda é un exemplo claro do que non se pode facer. Falamos antes das equipacións, estábamos por aquí vendo a do Pontevedra e a mítica esta de, non quero dicir marcas, pero vou dicir a de Bemiser, esta de, creo que foi un ascenso a segunda ou época de segunda división do Pontevedra, fermosísima, a verdade é que encántame. Que dicir da do Ourense, que xa falamos antes. Ataca Kiblo para Anso Tato agora, subindo a líneas. Non sei se biches, Antón, biches aí a xogada de Tato, no gol de Ourense, menos mal, non a veas. Unha xogada para non ver, non? Non a veas, porque miña nai querida, verdad? Sí. Sobrado. Aí estaba Tato agora intentando atacar, chegou Corne, xa está metendo aí a Tato o moi espero estilo, pois aí atacando, un defensa central atacando. Quedou. Se acaba o partido así, creo que ten Ourense unha invitación de algo, por menos vai ter unha ronda pagada. Algo terá no couto seguro, algo terá no couto fijo. Controla Lino para Kiblo, atacando Pontevedra, quedaría pouco partido, estamos no 17, e gaña Twitter Ourense 0-1 co gol de Ortiz. Piti, que calidade, Piti para Martín quería buscar a Corredoira, e chega aí moi ben a defensa de Twitter Ourense, mira, gañaron uns segundiños tirando o chan, creo que levou un golpe. Sí, creo que foi Anso, quedou aí golpeado, pero bueno, tamén son minutos que hai que saber xogar. Aí pediría rapidez os xogadores do Pontevedra, o seu compañeiro a Martín, para efectuar ese saque de banda. Martín para Piti, ahora que pasou? Están cambiando. Trocos no Ourense. Sí, creo que hai os cambios, ahora sí, continúa o xogo. Agora sí, vai o saque de banda. Martín chegando 18, 0-1. Gaña o cadro que agora viste de branco, o cadro vermello. Ortiz que ven a topa, pode ser perigosísima no man a man.
Aí vai o no man a man Gil. Aí no control non foi bo. Aí está Gil. Fora. Creo que tocou un Lino. Será córner. Aí no control perdeu un pouquiño de vantaxe. Era o 2-0, era un gol importante, pero bueno, a ver se non o lamentan despois. Minuto e medio, terá saque de Curruncho e novo aí Ortiz, que vai a todo, as faltas, os corners e incluso pois marcou o gol que de momento está dando os primeiros puntos a título Ourense. Aí vai no saque de Curruncho, pon o centro, aparece aí, moi ben Lino, que seguro, baixinho pero seguro por alto. Lino con velocidade, buscando a corredoira, anticipa aí Twitter Ourense, deulle o balón e ollo aí a piques de conectar o balón, Manu non había fora de xogo, viña dun rexeitamento e aí estivo a posibilidade do empate do cadro granate. Como ves o final do partido? Estamos entrando agora no derradeiro minuto, Minuto de moita tensión para Ourense, para Pontevedra non tanto, pero para Ourense sí, saben que esta vantaxe teñen que mantela. Dicíamos antes o fallo de Anso, tamén hai que darlle valor o crédito a Ortiz, que buscoulle tamén aí un pouco a cintura. Hai que estar aí tamén para presionar, senón non había fallo tampouco. Pode ter a última do partido Twitter Ourense, atacando por banda, xogando aí o pelotazo, quere que o balón este lonxe da súa portería. Twitter Ourense, e por que non ter a última do partido? Aí de novo as confianzas no ataque, na defensa do Twitter Pontevedra, que quere montar a última. Aí vai, que ven marcha de varios xogadores. Ollo con a acción, buscan banda, non aparece ninguén, non vai a chegar Martín e será banda e media vitoria ou máis de media vitoria para Twitter Ourense. Mira como está o seu adestrador, pedindo intensidade ata o final. Sí, está claro que este partido é moi importante. Os primeiros puntos para Ourense están deseando que acabe o partido, que pite o final. E Planeteiro tamén pedindo final. Pedindo final intensamente. Aí vai o Pontevedra carga. Yelquismo para Kiblo. Kiblo abre en banda. O dorsal número 11, Iván, colga o balón. Non está chegando o Pontevedra a rematar as xogadas e chegamos ao final do partido. Agora sí, chegou a primeira vitoria de Twitter Ourense, que aínda quere dicir moito no torneo. Final do partido, Twitter Pontevedra 0, Twitter Ourense 1. Sí, moi importante vitoria para Ourense, son os primeiros puntos. Creo que Pontevedra vai un pouco notou un pouco o esforzo dos primeiros partidos. Parece que dosificou tamén un poquinho de enerxía e Ourense sacou proveito desa situación. Pois pequeno descanso e ven ni máis ni menos que un dos platos fortes ven o noso derbi Twitter Celta, Twitter Depor.